Milulloa Sociedade Cooperativa Galega é unha cooperativa de traballo asociado, constituída no ano 2001, e que ten como principal actividade o cultivo, transformación e comercialización de especies autóctonas de plantas medicinais e aromáticas. Composta na actualidade por 3 socias, a cooperativa dispón dunha parcela cunha superficie total de 10 hectáreas. Esta finca sitúase no lugar de Ocoto, na parroquia lucense de Orosa, onde a cooperativa realiza as súas actividades nunha construcción preexistente rodeada polo Camiño Francés. Na investigación levada a cabo pola cooperativa Milulloa, na liña de conservación de verduras e hortalizas mediante o proceso na cámara de secado, destaca o grelo ecolóxico deshidratado, comercializado en bolsas de 60 gramos, equivalentes aos 500 gramos de grelo en fresco, o que facilita tanto o seu transporte como o seu almacenaxe, sen gasto enerxético engadido polo consumidor. Na actualidade, as actividades realizadas pola cooperativa, todas en produción ecolóxica, pasan polo cultivo, deshidratado e envasado de infusión de uso alimentario, hortalizas varias, froitos, fungos e especias, cursos de formación para a xente interesada neste tipo de cultivos e procesos de transformación, e a produción de sementes e plantas en viveiro. Estes procesos pódense dividir en 4 fases diferenciadas. 1. O cultivo nos propios terreos da cooperativa de todos os produtos, adquirindo a outros produtores ecolóxicos da zona cando hai déficit de produción nas colleitas propias. Dende a primavera ata finais de setembro, cultívanse e recóllense as plantas para infusións e especias de uso alimentario. Ata finais de agosto, comezan os cultivos de inverno. Dende outubro ata finais de marzo, procédese ao cultivo e recolleita de grelos. 2. A transformación deses cultivos unha vez recolleitos mediante a selección e lavado nunha primeira fase, pasando por unha cámara de secado onde se produce a deshidratación por corrente de aire. Este proceso cumpre coa normativa de produción ecolóxica e non supera os 35 graus, o que supón a conservación de todas as súas propiedades organolépticas. 3. O envasado e etiquetado en distintos formatos nas instalacións da cooperativa. Todos os produtos obtidos contan con contraetiqueta que certifica a súa produción ecolóxica. 4. A comercialización directa nos distintos tipos de establecementos comerciais, restaurantes, cafeterías, tendas de produtos ecolóxicos, cooperativas e asociacións de consumidores. Este proceso de distribución ven favorecido pola proximidade da cooperativa ao Camiño Francés, xa que moitas actividades que realiza a empresa están directa ou indirectamente relacionadas coa posta en valor do Camiño, o seu paso pola comarca de Ulloa, tanto pola recuperación de especies autóctonas cada vez máis difíciles de atopar en forma silvestre, como pola promoción do Camiño e da comarca en todos os actos públicos da cooperativa. Paralelamente, Milulloa realiza unha investigación sobre os remedios que se aplicaban nos antigos hospitais e mosteiros do Camiño para atender as doenzas propias dos peregrinos. Investigación que levou á publicación no 2003 do libro Recopilación de Remedios do Camiño de Santiago, de distribución gratuita. A importancia do feminino nesta cooperativa é un acento de identidade. A independencia e a autonomía da muller, que foxe do ámbito doméstico no propio medio rural, é unha forma de empoderamento que mellora o seu estatus social e económico, do mesmo xeito que favorece a igualdade de oportunidades neste medio. Milulloa atópase asociada ou colaborando con diversos proxectos de investigación, como o proxecto Cantata, de desenrolo rural na comarca da Ulloa, así como a Fundación para a Custodia do Bosque Autóctono, para a recuperación e mantemento de recursos forestais con especies arborícolas autóctonas. A diversificación das actividades da cooperativa supón o derradeiro empuxe para a saída dos seus produtos fora da comunidade, evitando a estacional produción de plantas medicinais e aromáticas. Deste xeito, a cooperativa Milulloa constitúe un exemplo de iniciativa ao autoemprego e traballo social respectuoso co medio ambiente e de fomento e promoción de emprego autóctono e sostible.